Ok. Fogo no buraco, lume, vamos lá então. Oi, pessoal, voltamos para mais um Não Te Digo Nada. Como sempre, a nossa ajuda, os professores Paulo Fernandes Mirais, lá de Ordes, na Corunha, e José Manuel Barbosa, em Gisso de Lima, Ourense. E aí, galera, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom, professores? Tudo bem. Tudo bem. Vamos lá, vamos seguindo em frente com mais nomes e agora estamos fazendo a nossa viagem pelos lugares de Ourense. A dúvida que tem agora é de grafia, normalmente, e também no significado, se for possível. A dúvida, então, é sobre o dígrafo LL ou LH, que a gente fala em outros programas, mas é bom sempre a gente relembrar para acostumarmos a uma ortografia que conecte a escrita galega do mundo da nossa língua. A palavra alhariz. Pois, no caso de Allariz, como xa tiñamos comentado noutras ocasións, é contemplado na norma da Real Academia Galega con duplo L, mas na norma internacional con LH, que sería, pois, para nós o mesmo son exactamente. Mas, como sabemos, o duplo L pode levar a algúns equívocos e algúns problemas, por exemplo, por palabras como vila, que en algúns lugares ficou aínda con duplo L, ou mesmo en apelidos ou demais, como os Sales, con duplo L, que se lee Sales e non Salles. Entón, pois, temos de ter en conta que ese duplo L pode arrastrar ben de atrás e entón, se o pronunciamos como LH, moitas veces estaremos a cometer un erro. Entón, sabendo que o duplo L, se aparecer, ser antigo, se lee como un L simples, sabemos que o LH sempre vai ser como se fose a leitura dese L duplo. Entón, non habería dúbida. Entón, doulle paso ao compañeiro Barbosa. Ok. Bon, Allariz tamén é un topónimo bastante coñecido en cuanto a súa etimoloxía, parece ser que non hai moita dúbida nem moita discusión a respecto da súa orixen, parece que ten a procedencia nun nome de posesor de terras, Alariqui, que é o xenitivo dun alaricus. Non se refire ao alaricus o xefe visigodo, non? Mas o nome alaricus sería un nome moito común en épocas históricas, e o posesor destas terras sería un que tiña ese nome Alaricus, non? É un nome xermánico que en inicio Alrix significa o que goberna todo, é un nome de chefe, non? Bom, tem um lugar também que leva esse nome de Allariz, que é Paderne de Allariz. Então a dúvida seria o nome para Paderne. O que seria Paderne? Paderne, hai dos Padernes, hai un na Coruña e hai outro na comarca de Allariz. Ese é Paderne de Allariz porque é Paderne da comarca de Allariz. Neste caso, a etimoloxía de Paderne parece ser procedente dun posesor tamén, Paternus, que en xenitivo é Paterni. Daí sería a terra desta persoa, de Paternus, non patronímico. Ora que tamén consultando outras fontes, podía ter a ver con pater, podía haber un vínculo con algún tipo de crenza religiosa, non sabemos se cristá ou precristá, mas incidindo tamén neste tema, e consultando tamén a letra de Vasconcelos, parece que existe a palabra paderne en galaico lusitano antigua, tal cual está conservada. E ese paderne, sei que no noso idioma, é un lugar agreste, un lugar inaccesible, un lugar onde non se chega facilmente. Leite de Vasconcelos falo derivado dun lugar onde probablemente houvese resistencia antirromana, daí o nome de Paderne, non? Paderne é lugar inaccesible. Faz sentido. Bom, o último nome que eu tenho com essa situação do dígrafo, acho que o Paulo já respondeu no começo, que é a palavra cartelle. Mas então agora a gente precisa saber o significado de cartelle. Fala Paulo, falo eu. Comenta. Paulo. É porque xa comentei o dígrafo, LH é a mesma cousa novamente, entón. Bom, pois... Seria mais para dar significado à palavra cartelle ou cartelle, não sei.
Ok, é Cartelle, sí. Cartelle é unha vila que está próxima a Ourense, entrando xa na comarca de Selanova, saído de Ourense entrando na comarca de Selanova, mas é un topónimo tamén curioso. Curiosamente, na rexión de Ourense, no que é a provincia administrativa de Ourense, hai moitos nomes de posesores quer con nome xermánico, quer de época medieval, o cual indica que son zonas onde tal vez houbera unha repoboación moito intensa en determinados momentos históricos ou que se repartiran as terras posteriormente a acontecer algún feito determinado, como pode ser o que se chamou na historiografía tradicional a repoboación, non? Que non deixa de ser unha reorganización dos territorios, non? Sim, sim. Bom, pois a respecto de Cartelle, temos que tamén podía ser varias cousas. Primeiro, podía ser o nome dun posesor, un Cartelius, e o seu xenitivo un Cartelli, de ben podía ver Cartelle, non? Mas vamos ver que este nome ten un pouco de miolo, non? Porque cart, para os célticos, significa carro, carreta. E a terminación podía ser Ilius ou Elius. Se é Ilius, por exemplo, podía ser relativo ás batallas. Cartelius podía ser carro de batalla. Mas se o nome deriva nunha terminación, o sea, Ilius sería batalla, Elius podía ser un diminutivo, non? Entón podía ser carriño ou carrito ou carreta pequena ou carro de combate. Ou pode ser, evidentemente, o nome do posesor. En cualquiera dos dous casos anteriores, no caso de ser un carro, temos que lembrar que Cartelle é unha localidade que está situada dentro dunha vía romana que inicialmente conectaba, saía de Braga, ao chegar a Cuscuarcuanes dividíase en dúas, para a direita ia para Astorga e para a esquerda ia cara a Lugo, os Augusti, mas pasaba por Ourense. Entón, esa vía romana podía ser un lugar onde pasaban os carros, ou mesmo podía ser un lugar onde se construísen carros, ou mesmo un lugar onde houvese un carreteiro que construíse carros, quer dizer, podía ser todo iso, non? E o Cartelius pode ser un carreteiro, unha persoa que faz carros, non tanto un posesor. Sim, sim. Faz sentido também. Gostei dessa ideia. Bom, vamos mudar para outro ponto. Paulo Mirais. Avião ou avião? Melon ou melão? Ben, pois, facendo memoria novamente sobre o caso deste sufixo final, non, das palabras, normalmente en galego pronunciamos on ao final delas, en cuanto en Portugal, no Brasil, noutros lugares que falan a nosa lingua, pois há unha nasalidade un bocado diferente e pronunciase aun. De todos modos, podemos escrevelo da mesma forma e cada un lelo pois como é na súa zona. Entón, neste caso, avión, poderíamos pronunciar así aquí, e avión sería pronunciado por unha persoa de fora, non? Entón, sería o mesmo caso con melón e melón, a mesma cousa exactamente. E nada máis, lle paso a Barbosa para que nos comente o significado. Bon, a palabra avión é moito máis antiga do que é o aparello ese que voa. Entón, non pode vir de avión desde surcan os seus, non é? Mas avión é curioso, porque é un topónimo aí claramente céltico, non há dúbida, e que parece que ven de Abona, que significa río, non? Avión é o río grande, río Abona, non? Tantos topónimos há, tanto na Galiza, tanto bracarense como lucense, o río Ave, por exemplo, en Portugal, ou moitos topónimos en Avon, en Inglaterra, non? Que derivan deste mesmo nome. Entón non há cualquier problema, avión ven de río, ven de Abona, non? A respecto de melón é un nome curioso. Isidro Martins fala de derivar de melone, mas non é o melón, ese produto, esa fruta que se come, non é exactamente iso. Melone podía vir de melo, e melo en céltico significa aquel lugar, ten a ver con un lugar tranquilo, porque é un xenitivo ao final, entón ten a ver con un lugar tranquilo, un lugar pacífico, un lugar onde a vida se leva con sosego, ten a ver probablemente con que ali haxa un mosteiro.
Ali houve un mosteiro cristão até hai relativamente pouco tempo, até o século XIX, onde houve o que se chamou a Mendizábal, que era un ministro español, desposuiu a igrexa de moitas posesións, non? Entón ficaron nas mãos do Estado, e unha vez ficaron nas mãos do Estado, os mosteiros caíron, alá se ve baixo, foi unha má administración do goberno do Estado, non? Entón, até o século XIX houve un mosteiro, mas como o nome céltico, esa vida eremítica tal vez proveña de moito máis atrás, esa vida tranquila, non? Ese cristianismo tal vez sexa herdeiro de momentos anteriores nos que a vida ascética pois fose moito máis relacionada co mundo anterior ao cristianismo, quer dizer. Entón, sabemos que as antiguas religións as nativas europeas, nomeadamente o noroeste da Península Ibérica, poderían ter existencia de cultos druídicos. Entón, esos cultos druídicos ritualizaban nas florestas. Ese era un lugar onde se reunían probablemente religiosos que levasen a cabo unha vida deste estilo e que asentasen ali algún tipo de comunidade, non? E que posteriormente fose cristianizado nun posterior mosteiro e que deu até o século XIX. Entón, melone é un xinitivo de melo, que significa aquel lugar onde se vive unha vida sosegada, unha vida pacífica, unha vida contemplativa. Bom, também quero a vida assim, hein? Bom, pessoal, para arrematar esse bloco, esse capítulo, 2 lugares. Paulo, a bola ou bola? A merca ou somente merca? Ben, pois, como xa tiñamos comentado noutro dos capítulos, na norma da Real Academia manteñen o artigo diante do topónimo, en cuanto na norma internacional preferimos evitarmos estes artigos, de modo que ficaría por un lado iso bola e por outro merca. Non tería moito máis. Dou paso porque, para... assim, quando eu vejo a bola, sempre vem assim aquela coisa de La Bola, La Corunha, Lagudinha, é uma coisa assim, né? Muito puxada pelo castelhano, seria mais ou menos isso? Sí, que ao A final influência. acabaría facendo iso acabaría sendo un problema, porque xa no caso, como dicías, da Coruña, nós sabemos que é Coruña e que é feminino, entón, nós facemos a contrazón da preposición de, e xa dicemos da Coruña, mas como en castellano non há iso, non há esa contrazón, que dicen eles, de la. Entón, meten interessante. o artigo castellano. Se fose Coruña, somente eles dirían de Coruña, non dirían tampouco da Coruña. Entón, nós temos de saber que é feminino, de tal forma que cando facemos a contrazón falamos da Coruña. Igual que en Porto sabemos que imos pois o Porto ou que é o viño do Porto, non que é viño de Porto ou de el Porto ou el Puerto. Nós non precisamos facer malabarismos lingüísticos, sabemos como se chaman os nomes dos sitios e xa está. Pronto. Agora gostei, Paulo. Maneiro. Vamos lá. Barbosa, explica pra gente de onde é que vem esse bola e esse merca. Este nome céltico que é nomeado por Xino Martins, Wolon ou Wola, xa falamos dele con Betanzos, Sacho. Significa aquilo que está debaixo á esquerda, lembro. Ben, pois vou lembrar outra vez o que comentáramos anteriormente en algún programa pasado, que para os povos célticos a esquerda é o sul, a direita é o norte, para a frente é onde se pon o sol e para atrás é onde nace o sol. Curiosamente, a bola, se nós nos situarmos ollando para a posta de sol, a bola é o consello que fica abaixo á esquerda, limítrofe con as líneas. Entón é o consello limítrofe do sul que está confinando coa limia e que realmente faz honra ao seu nome, é abaixo á esquerda. Iso tamén nos tira conclusións, que é que as comarcas son circunscripcións probablemente históricas que aínda non no sentido que as percebemos hoxe
probablemente en épocas históricas ou protohistóricas, tiñan unha función determinada que se podría corresponder para a altura con algo similar ao que hoxe podemos considerar unha entidade territorial onde un grupo humano coherente facía a súa vida e tiña unha identidade determinada. Entón, aí está o da bola, estar abaixo á esquerda. A respecto de, non sei se forastes da Merca ou falamos da Merca, falo da Merca? Sí. Ben, pois a Merca, aí non achei moita información, mas a realidade é que aparentemente a Merca pareceme un topónimo que pode ter a ver cunha palabra xermánica, que é marca, fronteira, limite, e curiosamente, da mesma forma que a bola está abaixo á esquerda, a Merca é fronteiriza no norte da comarca de Seranova, está fronteiriza coa comarca de Ourense. É unha zona que está xusto no linde entre a comarca das dúas comarcas, de Seranova e Ourense. Daí que se xa marca a fronteira, o limite. Interessante. E é isso aí, galera. Mais uma vez, meu agradecimento pela ajuda que vocês têm dado. Paulo Fernandes Mirais, José Manuel Barbosa, estão sempre aqui para nos ajudar. E se tiverem dúvidas, se vocês tiverem dúvidas, é só colocar aqui as mensagens que a gente vai tentar conversar depois a respeito das suas perguntas. Valeu, galera. Até o próximo. Valeu. Até o próximo, não te digo nada. Valeu. Um abraço. Tchau. Tchau.